Eu escoito esta música, pecho os ollos e xa me estou vendo ao redor das plantiñas, aí na horta, vendo como as cenorias, Propósito de ano novo, entón? van medrando. Sí, Antón vai a poñer unha Primeiro horta. necesito a horta. Claro, porque na cidade irei plantando na horta. Bueno, para iso están os hortos urbans. Aí está. Tamén. Que ademais están tendo un éxito Tremendo. Tremendo. Genial, e pareceme maravilloso. E que ben senta eso a estabilidade emocional da Sí, sí, xente. e máis creas comunidade cos veciños Sí. de Hortelar ao lado, xa está É como que ten genial. un can e baixa o can e topa con outro que tamén ten can e pregunta que o teu come, non come, fai, non fai, isto Sí, tamén sí, é o mesmo. sí, entre sí. a xente. Ou cando vais cos nenos e nenas ao parque, Aí entón se está. encontraste Sí, sí, sí. solucións e problemas ten todo o mundo. A Nusca Chousa podedes atopala cada xoves aquí na Radio Galega a partir das 4:30, 5 menos 20 da tarde, sempre respondendo ás vosas inquedanzas e curiosidades que podedes facer chegar como Iago. A través dun audio de WhatsApp, a través dunha mensaxe escrita ou incluso chamando, poderíamos dicir, ou... Pois veña, claro, Sí, tamén. chamando tamén. Pois mira, se queredes chamar sería o 981-540979 ou o 981-540989. Se queredes, preferides unha mensaxe escrita ou falada, 627-751-962. O das chamadas está moi ben porque nos permite comprobar que detrás hai sempre seres humanos, Non é bots. máquinas, inteligencia artificial. Eso non quererá dicir que os mensajes que os escribo No. é origen. Inteligencia No, artificial, no, por favor, no. mándame mensajes á radio. Vese que Como máis un plantar distinto tomate. a outro. Pois veña, imos comezar, que senón se nos vai Pois marchar. mira, É verdad. quixen poñer esta de primeira porque senón a semana que vexa se nos vai a pasar. Dinos boa tarde, hoxe non lle vou facer ninguna pregunta a Nusca, simplemente quería felicitar a todo o equipo da radio por facer tan grande labor de acompañarnos todo o día e noite, resolvernos dúbidas que neste caso da horta. Por máis programas como este e que o rural non quede sen xentiña. Feliz Nadal, vivamos como galegos. Esta amiga do programa son Celi Extremadura que sempre nos manda as Sempre, sempre, joder. Mira, hai que dicirle a Celi que sería imposible non vivir como galegos, porque Verdad. témolo complicado, non? Pero Nós cando menos. haberá mellor propósito para o ano novo. Pois non. Que Por lo genial. tanto, Moitísimas moitísimas gracias. En nome de todos, evidentemente, Sí, de claro. toda a Radio Galega. Imos xa coas dúbidas, aprendo moitísimo con Nusca, polo que estou encantada de que a teñades con vos. Ela aconsella secar as tonas dos plátanos e trituralas para engadilas como fertilizante, xa que aportan potasio. Quería preguntarlle a Nusca que potencia ten a súa trituradora, xa que eu non consigo o mesmo resultado coa miña. Esta creo que é parecida a que resolvimos semana pasada, non? Si non é a mesma, é moi parecida. Sí. O que aconsellín a semana pasada. Porque mo pregunta moita xente, é normal, porque a mí tamén me chegan moitas preguntas sobre o tema. É que eu aconsello que non comprar unha máquina potente, como a miña, que non sei a velocidade que ten, pero sí cortar un pouquiño as tonas de plátano en anaquiños máis pequenos para poder chegar a poder triturala con unha simple máquina de molinillo de café. Se o cortamos en cachiños pequenos, xa o poderemos facer. O sea, algo que... Seca antes. Porque non é porque seque antes que seca igual. O que pasa que se é toda a tona, todo o largo do plátano, vai a costar á máquina máis traballo levala. Pero se está cortada en anaquiños de 2 ou 3 centímetros, en canto seca quedan en anaquiños de 1 centímetro cuadrado. O sea, é o molinillo do café ou a picadora esta de 1, 2, 3, picadora 1, 2, 3, ya está. Pois Sí. esa. Seguimos entón, Vai, vale. veña. Dignos por aquí, teño un Fisalis, non sei se o dixen ben, Sí, dixeste perfecto, moi que ben. ten unhas manchas amarelas e non sei que pode ser. A ver se me pode axudar Nusca. Xa sei que teria que estar podado, non sei se sabes, debe ser en plan vergoñento, pero é que sigo comendo aínda agora en decembro e dame pena meterlle a tesoira. Agradecida polo programa e hoxe sí, un bico para todos e non só para Nusca. Ah, que E guai. achego aquí a fotiño. Os acórdase todo o mundo de todo o equipo, eso está genial. Debe ser así para despedir o aniño, non? Sí, así ten que Sí, ser, sí, genial. Bueno, pois sempre cando me mandan un problema parecido a este con manchas nas follas, que vaya por diante que é complicado se non ves ben a mancha, se non ves por atrás, se non ves por adiante, se non ves a planta completa e tal. Pero tal e como están feitas as manchas estas, o que eu pude percibir, eu penso que é alternaria. A alternaria é un tipo de enfermedade producida por un hongo, como non, que proliferan nas nosas hortas e campan a las anchas, ou na casa, podemos ter alternaria na casa. Caracterízase a súa mancha porque son manchas moi redondiñas, non na beirada da folla, normalmente son no medio da folla,
e chegan a facer círculos concéntricos, o sea, cada círculo dentro de outro máis pequeno, facendo dentro do, o sea, eso é o que significa concéntrico, non? Un círculo dentro de outro. E o círculo máis, digamos, máis pequeno, o do medio, é castaño, hasta cauterizarse a folla, e as de fora son amarillas, o sea, empezan sendo manchiñas redondas amarillas e chegan a necrosar no medio, o círculo concéntrico máis pequeno chega a necrosar, que é o que me parece a min que ten oficiales. Entón, en moitísimas plantas, tanto ornamentales como en plantas de hortalizas e de todo. Prevención, que é o mellor ataque que lle podemos facer a todas as enfermedades, sean nosas ou sean as das plantas. Primeiro, sacar as follas afectadas e nunca tiralas á composteira porque o hongo sigue latente aí, non? Entón, desfacernos delas como mellor nunha bolsiña e a basura ou o lume, que é a mellor maneira de desfacerse delas. Manter unha boa aireación, e como di aquí a nosa amiga, está sin podar. Os hongos, cando tes unha planta sin podar, sin unha boa aireación e sin separación axeitada entre plantas, axudas a que prolifere mellor o hongo, porque os hongos todos para sobrevivir requiren pois certo grado de acidez, que iso vai a dar a nosa terra porque se é ácida por sí, e despois humedad por riba dos 80 e unha temperatura por riba ben dos 10, 12. 15, bueno, dependendo do hongo. Así que se están dando unhas condicións perfectas climatológicas para que os fungos proliferen. Así que, primeiro, podar, quitar as follas vellas e non botalas á composteira, e despois intentar sempre rotar cultivos, porque os hongos atacanlle a certa familia de plantas. Entón, se rotamos esas plantas, o hongo non terá nada que comer, provocaremos que non siga proliferando en ese sitio. Sempre que sexa posible, rotar. E despois, bueno, para tratar a alternaria, que é un problema bastante serio nunha horta, si temos moito, hai fungicidas químicos, sempre hai fungicidas químicos, e despois podemos tratar con aceite de nin e bicarbonato potásico, unha mezcliña. O aceite vai a axudar e vai a facer como de cousa pegajosa, e o bicarbonato potásico vai a facer o entorno desagradable para que o fungo prospere, vai nos axudar moitísimo con moitos fungos, e ca alternaria tamén. Así que, mansa la obra. Digo eu, Nusca, este tipo de fungos que hai nas plantas nunca nos temos por que preocupar, para os malos non se traspasan, non? E viches a series de televisión? Que serie? Non, a verdade é que non, pero é unha pregunta que nunca me fixera. Ahora estamos falando de fungos e penso, ao mellor andamos cas plantas todo, pois ao mellor non lavamos as mans, é algo que nunca nos plantexamos. Hai hongos que sí que nos poden provocar, pero non enfermedades físicas. Bueno, teria que ser un contagio non como os tremendo. fungos que podemos ter nos pés, por exemplo, non? Non. Pero sí que hai hongos que poden atacar as plantas e máis poden atacar as persoas. Pero máis ben, eu penso que son efectos alérgicos, sabes, como de estornudos ou, sabes, tipos de alergias, ou alergias superficiales da piel tamén pode ser, pero hai outros que solo exclusivamente lle atacan as plantas. E alternaría unha delas. Todos tranquilos, non? Sí. Bueno, mellor non respirar moito fungo tampouco. Claro, polo que sexa, non? Por exemplo, as esporas esas que temos aí diante da porta, non. Esas non respires, meu rei. Esas non. Dinos por aquí, estou tentando facer un bancal aproveitando material de antigas obras que se fixeron na casa. O problema que lle vexo é a ubicación, xa que o único sitio que me queda coincide debaixo dunhas froiteiras de folla caduca. Pode ser un problema isto? Saúdos de parte de Jesús. Hola Jesús, moi boa tarde. Pois mira, xa que vas a facer unha obra importante, para min que é importante, que é preparar un bancal perpetuo, me imagino, se vai a usarse a cousas de obra, me imagino que vigas e cousas así. Entón, se está xusto debaixo de unha froiteira que lle caian as follas, non vai a ser un problema do máis grave que eu vexo así inmediatamente. Vexo máis que lle vai a dar sombra cando sexa primavera e verán, porque as froiteiras que eu me imagino pois son perales, masanseiros, melocotóns, non sei cal será, pero bueno, son frutales que se enchen de flor
de follas e de fruto, e dan sombra para a parte de atrás. Entón, pode ser un problema a hora de plantar, por exemplo, un tipo de plantas que son solanáceas, que necesitan sol directo e non estar á sombra de un árbol. Entón, sí que ten que valorar ben como colocalo para que o bancal lle dé o máximo de horas posible e que non lle interfira moito, sabes? Porque, por exemplo, a primeira hora da mañá as sombras son máis tenues, pero se ao mediodía non lle interfiere, pois eso, que ten que ubicar o bancal de xeito que non se interfieran á hora de recibir a luz do sol. A solanácea sobre todo, sabes? Tomates, pimentos, berenjenas, as fresas, que necesitan moito, moito sol. Así que, pois, hai que ubicalo ben. E que é exactamente iso do mancal? Porque eu imagino que será como un espazo para plantar, non? Sí. Creo que parecidos que tes tipo lo que vi nos vídeos. Sí, parecido, pero non ten por que ser exactamente o que eu fago. Por exemplo, imagina estos viñedos que hai por Orense ou así, que son en montañas totalmente casi verticales, que teñen como pequenos muros. Escalonciños, non? Sí, escalonciños. Pois eses escalonciños tamén se chaman bancales ou bancadas, que son para aguantar da terra e que o terreno non caia cando estás cultivando. Pero, bueno, tamén se chama o que eu teño, que son bancales que son como se foran macetas, como as que se poñen no balcón, pero de dimensións estratosféricas, o sea, os meus bancales deben medir como 10 metros por 1,5, ou así, ou algún menos, non, menos, igual me colín, igual miden un sobre 9, bueno, sí, por aí medirán, 8 ou 9 metros de largo, por un e algo de ancho. Pois Antón ten que buscar sitio para facer, non? Sí. Agora, vale. É que non lle dé a sombra das froiteiras. Aí. Seguimos entón con estas consultas. Hola a todos e todas, en especial a Nuska. Teño dúas plantas de aguacate en testos no interior. Cando debería trasplantar na terra o exterior? Moitas grazas sempre, son Alicia Fariña. Alicia, ai, que tal? Hola, que tal, Alicia? Moi boa tarde. Mira que me consulta xente sobre os aguacates. E sabedes por que penso que é? Porque é unha planta que, como é un pouco así exótica, está de moda comer aguacate, porque se non desayunas aguacate, pois que se non, sabes? O de leite con galletas está pasado mal. Pois, como é tan fácil de germinar, córrese a vos. Entonces, claro, eu sei que é unha semente moi fácil de germinar, que en 15 días temos un brote de 30 centímetros e que se logo empeza a botar follas. E, pois, claro, ven o problema, cando o paso para a terra? Pois, mira, eu diría a Alicia que esperase un pouco, porque non sei moi ben de onde é, pero, bueno, esperamos que en diciembre, xaneiro e febreiro, pois vai haber mal tempo, vai haber chuvias, vai haber fríos, caídas de temperatura, xeadas de noite, imprevistas, ciclogénesis explosivas. Todo iso a unha planta recién trasplantada non lle favorece moito. Entón, eu diríalle que se a ten no interior, que creo que dixo, non? Que a tiña como resguardada, que a poña un pouquiño como entre lusco e fusco, sabes? Nin fora nin dentro, o sea, na portiña do alboio, pero sin que lle dea toda a chuvia, para que se vaya como aclimatando, non? E despois, na primavera, pois xa cando ela non espere xeadas na súa zona, que non sei, cada terra é un mundo, cada horta é outro mundo máis. Si ten un río ao lado, vai a ter máis fríos, bueno, que valore ela. Xusto cando empece a plantar pimentos e tomates na súa horta, xa pode facer ese trasplante tan maravilloso. Eu calculolle que en marzo, por exemplo, entre primeiros de marzo e primeiros de abril, pois é unha época boa para facer un trasplante dunha plantiña que estuvo tanto tempo a resguardo. Entón, eso. O sea, que xa no primeiro ano poderíamos... Sí. O que pasa é que, ollo, o aguacate, como non é unha planta que este aclimatada a estar aquí, hai que dar como un período de adaptación. E o próximo inverno, aínda que botase todo o verán, otoño, setembro, outubro, ao chegar noviembre, estaría guai que lle pusera unhas estacas e un pouquiño de plástico arredor, ou de malla antierba ou desta malla, para un cortaventos, porque lle vai a afectar moitísimo o vento. Así que escolla unha zona tamén da súa horta donde os ventos non incidan demasiado, porque non lles gusta nada, o vento e o frío non lles mola. Cantas preguntas sobre aguacate. Sí. Pero mira, entre todas, pues podemos facer xa como esa receita, non? De como sería a plantación dun, non? Sí. Seguimos, pois, boa tarde, son Mercedes de Pontevedra. Estas son mazás Gran Smith
Non sei por que se poñen así tan feas, quitaslle a pel, están ben, están blanquiñas, e o sabor é bo, perdón, é bo. O sabor está genial. É bo, moitas grazas e feliz Nadal a todos. Entendo que o que quere preguntar é que teñen como mal aspecto, pero que... Sí, entendo, sin vela, mira, sí, xa sei o que di, perfecto, máis vese genial. A Granny Smith, para min, é unha das millores masáns que podemos ter na nosa horta para esta época de inverno, porque para non ter todas as masáns de golpe, temos que buscar masáns que veñan como máis temprano, non? Que son as masáns máis rápidas que poden vir en maio, junio, outras que son de mediano, máis ou menos do medio do verán, que son, por exemplo, a Golden, a tipo Golden, que che ven en agosto, finales de agosto, setembro, e despois temos a Sangre de Toro e a Granny Smith, que ven agora no inverno, que a podemos ter no masanseiro. Eu non as quito do masanseiro, As que me caen ao chan son as que vou comendo. Caen diariamente, o sea, están xa maduras e van caendo, pero se non as quitas do árbol, manteñen esa turgencia de agua, esa espectacular crujente, sabes, de cando a mordes e tal. O sea, unha das mellores masás para ter durante todo o ano. Pode aguantar hasta xaneiro, ben no árbol, a finales de xaneiro, xa vos direi canto aguantan as miñas este ano, porque fai moito vento. Bueno, pois o problema que nos di ela é como se fora unha mancha negra, como unha ceniza que cubre a masá. É un problema moi común, pero que ten unha solución moi fácil. Preguntábasme antes se todos os hongos afectaban as persoas. Este é a negrilla. Negrilla, a nós non nos vai a facer nada, o sea, podería comer a masán sin lavala. De feito, ela di, estónala e non ten nada dentro, porque realmente só é estético, só vai a ter pola parte de fora. De feito, se colle un estropajo con xabón, e o lava como se fora un plato, un vaso ou unha masá, quedalle perfectamente brillante. O único que van a facer é ver se de aspecto así un pouco feo, porque teñen como unha borra por fora, non? E que é realmente a negrilla? Pois é como unha serie de catastróficas destichas que ven desde a primavera. E vamos explicar así rapidamente o porqué. Na primavera, os árboles frutales empezan a botar gromos novos, non? Ou as pujiñas novas. Esas pujiñas novas son un atrayente que lles encanta aos puljóns. Os puljóns van a ir aí porque, como non teñen unha dentadura fuerte para taladrar a madeira do árbol, van ás pujas novas e aí proliferan moi ben e crían moitísimo. Eses puljóns segregan, o sea, comen a salvia dos brotes novos e excretan ou cajan, non sei como se di, unha melasa, non? Que cae directamente nas follas do árbol e cae por todo o árbol. Desa melasa alimentanse moitos bichos, entre esas formigas, por eso temos formigas nos frutales. Pero o que non é comido por bichiños, despois prolifera en este hongo, que este hongo realmente non lle ataca ao árbol, nin lle ataca a fruta, nin lle ataca as follas. Simplemente pousase para comer o melaso que excretaron os puljóns. Que pasa? Na fruta non pasa nada, porque ti pasas un estropajo e límpalo, ou cómelo así, ou pélala se queres e listo. Pero, se temos moita negrilla nas follas, pode interferir á hora de facer a fotosíntesis, porque fai como unha capa negra. É como se tuveramos un paraguas, o sea, chega a non facer a fotosíntesis o árbol. Por eso, se o temos moito nas follas, hai no que tratar. Se está na fruta non pasa nada, porque eu tamén a teño, pero... Sabes como dixían as abuelas? A fruta do árbol non se lava, límpase con mandil para dentro. Pois xa está, ou así que manca un pouco, e xa está, xa se pode comer. Xa está, non fai mal ningún. Quédanos algunha consulta máis? Sí, non sei se nos dará tempo porque son así... Sí, Iago, que te sei que tes esperanza de que todo se contesta rapidísimo. Pois mira, dinos, quería saber a opinión de Nuska sobre a influencia das nogueiras na vida do chan. Teño lido que son árbores alopáticas que interrompen as relacións entre os organismos do solo. Ata que punto? Podo usar as cascas das noces, as follas, restos de poda na composteira? Moitas grazas e saúdos a todo o equipo do programa. Pois, a ver, debe que dar super tempo, mira. A alelopatía é a influencia dun composto que soltan algunhas plantas sobre o crecimento de outras plantas. O sea, que hai plantas que segregan unhas sustancias químicas que inhiben o crecimento de outras plantas alrededor delas.
Isto fano para non ter que competir nin en nutrientes, nin en espacio e botanas fora. Como é o caso da nogueira, pero tamén un piñeiro, ou unha acacia, ou os nosos famosos eucaliptos. Debaixo dos eucaliptos crecen moi poucas cousas. Debaixo dun piñeiro tamén, pouco máis que, non sei, xuncas e silvas. A oleopatía hai na positiva e máis negativa, o sea, non sei se me dará tempo. Se estou escoltando a miña música. Bueno, a negativa inhibe o crecimento, pero hasta que punto, como di o compañeiro, sempre cando se bote pouco, se unha composteira non podes facer unha composta solo de follas de nogueira, porque sí que vai a ter eses compostos químicos que lle van a impedir ao mellor o crecimento de outras cousas. Pero nunha composteira, quero imaginar que vai a botar na composteira 6 ou 7 meses compostando, e que a vamos a mesturar con outras cousas, non? Con outros desfeitos que foran orgánicos. Entón aí non hai problema. O problema sería botar solo follas para facer unha composta solo de follas de árboles alelopáticos. Pois mira como deu tempo, Iago. É todo o que aprendemos hoxe tamén. Bueno, fomos así a 9 de carozo nesta última pregunta con resposta de Luz Cachousa, que volverá a vindeira semana. Por tanto, moitísimas grazas. Moitísimas gracias. Esta semana que ven, Luzca. Sempre un placer estar aquí con vos. Un bico. Son as 5.